Ben, queridos irmáns da horta, para mañán dan mal tempo, dan vento do sur que nos vai vir por este costado e dan bastante choiva. O mércores xa calma. Por iso esta tarde decidín vir comprobar como están os titores de firmes, como suxeitan os amarres e aproveitei para podarlle os acios de flores, en algún caso as cabezas, xa que neste momento precisamos que a planta non traballe na flor e traballe na raíz. E ademais, dinlle unhas chucherías para alimentar a planta. Cando digo chucherías me refiro a compostos naturais, ecolóxicos, certificados, como son ácidos fúlvicos, legúmicos e como son aminoácidos. Así que, amigos, sin máis, vou vos deixar co vídeo, pero antes quero recordarvos de que se os gusta este tipo de vídeos, os suscribades a miña canle de YouTube Agromíguez, lle deades like a este vídeo e incluso, se os gusta de verdade, o compartades. E xa sin máis, amigos, deixo vos co vídeo.